Na formación que estivemos a dar hoxe aquí na Dumbbell foi a que nós denominamos Distributor Roadshow. Eso é unha formación moito importante que a Tinken solemos organizar cos nosos parceiros de confianza para amosar as novidades que temos nas solucións de valor engadido da Tinken para os clientes. Estivemos a falar de rolamentos populares en xeral, rolamentos de esferas, rolamentos autocompensadores, de conios e anillas. Tinken é moito coñecido por ser patentador dese tipo de rolamentos, mas tamén estivemos a falar de unha amplia gama de chumaceiras e solucións que temos na Tinken para o mercado. Tinken é unha empresa que está desenvolvendo novedades continuamente. A parte de ter a liña de negocio da parte de rolamentos, hai outra liña dentro do portafolio da Tinken que son solucións de transmisión de potencia, onde temos correntes, acoplamentos, sistemas lineais. Tinken sempre está traballando en desenrolar novos produtos e novas solucións para dar ese valor engadido no mercado das novas tecnologías e nos novos mercados que están acrecentándose. Sí, estamos a falar de industrias como é a industria da alimentaria, a industria do sector mariño, a industria das papeleiras, a industria pesada, etc. A parcería que ten a Tinken coa Dumbbell é moito importante para a Tinken na Portugal. Dumbbell é un parceiro clave, o principal parceiro da Tinken na Portugal, que está a chegar a eses usuarios finais, a eses clientes que ten localmente dunha forma moito amplia no que é no país, na Portugal. Entón, para Tinken é un partner clave, sobre todo para poder chegar ese valor engadido a esa marca. Dumbbell ten moito coñecemento, levamos moitos anos de parcería, coñece ben a marca, coñece ben o produto, é un partner clave nesta relación comercial. A Dumbbell Academy, nós já participamos coa Dumbbell anos atrás, máis veces que traemos clientes, hicimos formacións a clientes, estuvemos a amosar a eles as novidades que temos na Tinken, nas nosas solucións, nos nosos produtos, conxunto ca Dumbbell.